Seguimos aquí no Barulleiro, na taberna do que anda aí, ainda impactados por ter falado con un Terian, Felipe. Hai outro caso que tamén está moi de moda, que están agora tamén paseando uns cans ficticios que non existen cunha correa e... A ver, fai pise que o can non existe, o sea, van co correa sola. Non o verás ti. Claro, iso é o peor. Cans imaginarios, eu digo, pero non pode ir a un gimnasio, facer gimnasia ou facer outras cousas, pero que, o sea, fai... Do can gusta, Madín, vou pasear o can, digo, marcho da casa, tengo que pasear o can, non descanso. Onde imos chegar, eu non sei. A comer fillos, no... Sí, eu, se me permitides, porque quero facer así un variado de filloas. Veña. Tens aí para preparalas? Teño de todo. Sí, ai, que temos merenda. Teño filloas, que é o máis importante. Cantas dixeron que facían el estedo? 2.000 cada hora. Sí, 2.000. 2.000? Cada hora. De que as queredes? Porque eu teño variedade. A min o que me gusta é que gusta me botarlle de todo. Pero sacache chourizo e mel, eso así é incompatible. Tamén hai cacao, mira. Como? Chourizo, mira, eu na miña casa, na casa na miña, cando é o cocido, ponse a filloa desde o principio, Maravilla con chourizo, pero con mel, chourizo e mel no. Bueno, por favor, o chourizo este que... Mira, por una... Ese vai ser a primeira, a ti, así, pama, aí, así, esto, un pouco desto. No, pero chourizo con crema de cacao. Queres crema de cacao? No, agora que lle botache mel, no. Bueno, a sobrasada mallorquina tomase moitas veces con mel. Totalmente, e isto... Está rico, aí o tes. Riquísima. Esta, vais a ver, a seguinte que vou facer, esta é para ti. Mixta. Vale. Mixta, así. Que cantas de queixo queres? Ese está boa, É unha atrapallada, non No, ese sí comes, este está bo. A ver, hai esas tostas que compras, eu fago moitas veces así metido jamón de queixo e a folloa fai a masa igual. Si gusta aí, para isqueixo, que máis fillos faz, Marco? Mira, quero... Estou traballando nunha... Juan, prova. Que vin. A ver. Eu estou traballando nunha que é tipo francesa. A ver que me faz. Con crema de... Como lle chamas? Entón é francesa. Crema de cacao. Crema de cacao e a velá. Crema de cacao. Así, finamente. Esta é unha exquisitez que a vin estando outro día en Francia. Que bonito, que boa pinta. Ten que ser doble capa de filloa. E esta para ti, Raquel. Este para min, doble capa de filloa. Ten razón, e si que este estuvera quente estaba rico, pero si en frío... En frío non sei, bueno. Agora probaremos. Ti, queres Parece que ten aquí dos filloas para todo o mundo. Que queres, entonces? Eu prefiro, se vos parece, deixar os que saben desto e imos percorrer Galicia agora en directo, porque Duarte, compañeiro, ti estás precisamente en Lestedo para facer as filloas, pero a maneira tradicional, non? Como se fixeron sempre, que así están sempre boas. Contanos. Con nos faremos che feliz. Quen anda aí? Chicos, compañeiros, que este fin de semana esta xente, Isabel e María e un equipazo tremendo aquí en Lestedo, repartiron ni máis ni menos que 70.000 unidades. Escoita como fala. Isabel, como foi o fin de semana? Agotador. Agotador. Pero xa golpe de luz... Cansancio, xente, máis xente. Máis xente aínda. Desde a miña casa hasta Santiago, caravana. Que bonito. Caravana. Estamos falando dunha festa de interese turístico nacional, María, que imagino que vostede tamén viveu pois con fervor, non? Claro, sí. Que teñen de especial estas filloas? O amor da xente. O amor dos veciños, que somos todos os que traballamos, sin cobrar un peso. Iso é bonito, pero tamén che vou dicir unha cousa. Algo teñen que ter. Pero algo teñen que ter para saber como saben. O secreto, non. Non se pode revelar, non? O secreto, a maioría do secreto é isto. A ver, escoiten como fala a parrilla. Escoita como fala a parrilla. Que agora a xente non quere touciño, pero as filloas teñen que levar touciño. De toda a vida. Querida Isabel, un fin de semana maravilloso para vos, unha festa que xa representa a todos os galegos e galegas, pero que hoxe estamos a golpe de luz e aquí en Lestedo non se perdoa. Claro, é que é terra de filloas. Imagino que tamén... Na terra das filloas. Un orgullo para vos. Un orgullo siguiente, a ver, foi unha festa de tradición de carnavales que se empezaron a facer 4 filloas nun filloeiro con faísca debaixo e que chegou a ser unha festa de interés nacional. O sea, como non vamos a estar orgullosos? Hai o traballo de moitísimos veciños aquí. Que orgullo. Dos nosos pais, dos nosos avós. Con cantos anos comezaches ti? Eu, na festa, non sei, ao mellor con 15 anos. Pero na casa, onde está a verdade? Na casa sempre. Desde pequechiña? Sempre hai fillos en carnaval. Daquela era en carnaval, non é como agora que a filloa faise todo ano, porque a filloa utilízase para
repostería, para postre, para todo. É que eu me valdría de pan. A min, o problema é que a min tamén, e gustame comer. Compañeira, cando comezaches ti? Así a ollo, máis ou menos? Eu empecé máis tarde, porque eu neste negocio... Eu tiña un negocio moi distinto e non podía participar. Pero agora nada, estou disposta a participar, mentres poida estar de pé eu participo. Iso que me gusta a mí, mentras poida estar de pé. O sea, xa falamos dun sentimento que vai moi adentro. Imagínate como temos aquí os veciños. Mira, quero che preguntar que é o que levan, que é o que fan especial, porque falamos do touciño, iso é importante, pero a nivel ingredientes. Que ten de especial aquí? Que ten de especial? Un filloeiro que xa non é unha sartén. Isto é pedra. Isto é fundición. Vale. Entonces, eso xa é a primeira parte, non é como facela nunha sartén. Non é o mesmo. Dan calor, hai que decir que estamos pasando un pouco de calor, pero bueno. Na sartén, pois, nunha vitro, podes facer nada máis que ver, poucas. nada que ver. E podes incluso untar con touciño. Pero nada que ver. Xa non vai facer aguxeiro, xa non é a filloa a tradicional. Esta, vou ter que... Dame pena ter que comer a esta hora da tarde, pero vou ter que probalas, A dos buratiños. Vou ter que probalas, Mira, imos facer unha cousa, porque temos unha porrada de filloas por facer. Queremos facelas aquí con todos e todas vostedes na televisión de Galicia no que anda aí, pero imos facer unha cousa. Imoslle dar, vente pa aquí, arrima tamén. Imoslle dar a esta xente un pequeno consello, pero nada, 30 segundos, volvemos e probamos as filloas del Estedo, amigos. Non falten.